Aínda que nun formato distinto ao habitual, a cultura estará ben presente este verán en Boiro. O Concello deseñou unha ampla programación estival con máis de 30 espectáculos que se desenvolverán preferiblemente ao aire libre e tomando as medidas de prevención axeitadas. Para adaptarnos a esta nova realidade, trataremos en todo momento de extremar as medidas de seguridade pertinentes para que estas actividades se poidan desempeñar con certos criterios de control de aforos e tratando de evitar pois, a convocatoria masiva, non? En esta ocasión, pois, intentamos fusionar a cultura e a paisaxe. Foi un dos obxectivos claros á hora de deseñar e planificar pois, as nosas actividades, non? Por ese motivo, os espectáculos fomos distribuindo en múltiples e variados espacios, cobrando especial relevancia lugares e entornos naturais e de interese paisaxístico e arquitectónico. Mañá sábado terá lugar o primeiro concerto a cargo de Isabela King e de Heartbreakers diante da Pousada da Galiza Imaxinaria. Precisamente as entidades privadas e o tecido asociativo do municipio colaboran activamente nesta programación para revitalizar o sector cultural tras o parón que supuxo o coronavirus. Despois de todo o parón que houve que facer e despois de todas as restriccións que marca a nova normalidade, hai que decir que un mes moi fuerte, noso aquí o mes de maio hubo que cancelar o Maio Vintage, a Romería das Letras, e tamén o Festival Ollo Boi, as festas de Boiro, que veñen de ser tamén canceladas, entón todo eso para o tecido cultural é un golpe importante, como para tantos outros, non? Entón o Concello de Boiro ten a plena voluntad de seguir apoiando, de seguir estando ao lado do tecido local, e esta programación é un pouco reflexo de todo eso. Entón, en función deso, hai que decir que as asociacións culturais, tamén as entidades privadas, como pode ser a Pousada das Ánimas, están incluídas neste programa. Ademais de música, haberá cine e teatro. Unha das representacións máis destacadas será a de Elisa e Marcela o 28 de agosto na Casa da Cultura. Xa se pode consultar a programación ao completo na páxina web do Concello boiro.gal.